respondeu a algunhas das preguntas, quedan a outras cuestións aínda sin respostar. Entendo que, polo que vostede dixo, teñen vostedes a concesión directa en Lugo, en Vigo, en Ferrol, e as outras son concesións da Administración, salvo de Coruña, non? Creo que entendín ben. Bien. Claro, cabe preguntarse, porque vostede me dixo cando remataba a concesión de Lugo, que me dixo que era a 10 anos e que remataba en 2010. As outras non mas dixo. Que teñen pensado vostedes facer con esas concesións? Si teñen pensado renovalas ou se pola contra, como nos consideramos que deberá ser normal, a propia Administración poidera facerse cargo deses aparcadoiros. Eu lle dixen na miña exposición que nos consideramos que pagar por acceder a un centro público é un repago na enfermidade e é, ademais, un desconto ás nóminas dos traballadores e traballadoras que xa foron bastante castigadas, como vostedes saben, nos últimos anos. E, claro, aquí xórdeme unha dúbida, porque vostede, o que non comentou, falou, por exemplo, da posibilidade dun parking, dun aparcadoiro alternativo en Vigo e de que en Lugo se tiña feito ese aparcadoiro, pero a realidade é que a xente ten que aparcar nos arcéns, ten que aparcar mal, en situacións que non creo que sexan as que a xente lle gustaría deixar os seus vehículos, porque desgraciadamente pues non hai aparcadoiros públicos, e cando digo públicos, digo gratuitos, non me refiro a públicos no acceso. A situación é que a empresa, no caso de Lugo e no caso de Vigo, é a mesma e que no caso de Lugo está a reclamar agora mesmo ao Concello 1 millón de euros polo feito de que a xente aparque fora de maneira gratuita. É dicir, que aínda por enriba temos que pagar un sobrecuste, non sei se neste caso se vai chegar a indemnizar ou non, que vai suceder, porque as empresas consideran que non teñen suficientes ganancias, que non teñen suficientes beneficios sobre o previsto inicialmente. Por lo tanto, aquí se evidencia que todo este tipo de servicios están claramente adicados ao negocio e á especulación. No caso de Vigo, a mesma empresa podese permitir colocar pois mesmo vallas na beira rúa, pedras para que non poda acceder as persoas a outras zonas que son de libre, digamos, que non se cobra por aparcar. Eu non sei que opinión lle merece a vostede iso, e se vostede non considera que os traballadores e traballadoras deberían ter, digamos, non deberían pagar, e dende logo os usuarios e usuarias tampouco. E algunha das preguntas que quedou sin respostar e vou rematando é que custe vai ter para a Administración estes descontos, porque as empresas non van deixar de ter as mesmas gañancias. Senón, se iso sucede, xa temos, demostro que sucede en Lugo, que nos van pedir que as indemnicemos. E, polo tanto, eu querría saber eses descontos que vostedes din que van facer para persoas enfermas crónicas, canto nos van custar, porque ao final voltamos a pagalo as galegas e galegos. Nos consideramos que iso finalmente o que significa é un repago. E, polo tanto, e remato, se non consideran vostedes que poden facerse cargo dos aparcadoiros para que sexan libres, que non teñamos que pagar as persoas que imos como usuarios e usuarias, e no caso de que as concesións non sexan súas, se non van a dotar ou se non hai posibilidade de facer eses aparcadoiros libres. Muchas gracias, señora Solla. Para respostar, ten a palabra o señor Fernández Campa. Moitas gracias, señora presidenta. A realidade, señora Solla, é que as experiencias que existen de aparcamentos gratuitos en centros hospitalarios demostran habitualmente que non funcionan adecuadamente, porque o problema é que esos aparcadoiros se convierten en aparcamentos disuasorios para o acceso á cidade. Normalmente son lugares que están moi ben conectados para o transporte público coa cidade, con lo cal, o que é habitual é que usuarios que acuden á cidade para evitar a zona de hora deixan o coche aparcado no hospital para despois acudir ao centro. Eso nos ocurre, por exemplo, en Santiago de Compostela, sin ir máis lexo. A ver, non se...